Multiusos Fontes Dosar e Complejo Deportivo Santa Isabel patrocinan este programa. Que tal están? Benvidos. Oximos falar de fútbol feminino da SD Compostela. O equipo faltan lle dúas xornadas para rematar a Liga. Está na décima posición da táboa e pendentes da súa salvación. Imos falar co adestrador deste equipo feminino branque azul con Iván López. Iván, que tal? Benvido. Hola, boas Iván, que collía o seu equipo así un pouco inesperadamente, non? Eh, Despois da marcha de Manuel Buján. Non sei agora mesmo como te atopas nese posto, como adestrador do equipo femenino. Bueno, atopámonos ben. Eh, collimos o equipo, como ben dix, pola, pola decisión que toma Manuel de deixalo. O club plantexa a opción de que o adestreu de forma eventual e ao final, bueno, pois quedámonos e eh, aquí estamos, tentando salvarlo. Estás adaptado xa? Supoño que sería o cambio grande, non? Si, sí, é un cambio grande, sobre todo despois de vir de o equipo de terceira, que é unha, un equipo pois moito máis estruturado, con xente moi habituada a destrar, e bueno, o equipo femenino pois ca súas complexidades, pero pero bueno, traballando moito e moi ben, supoño. E que hai que recordar que non o dixen que Iván era destrador xunto con Anxo Casal de Rei do primeiro equipo do Compostela, primeiro en regional preferente, ese ascenso logo a terceira, en terceira produciuse esa marcha tanto de Anxo como de Iván, e por eso che dicías era un cambio demasiado grande. Ti ves moitas diferencias entre no día a día, nos adestramentos dun equipo do outro? Si, sí, a ver, o equipo de terceira si sí, é un equipo moito máis estruturado a nivel casi profesional, podemos decir, por os o número de adestramentos, por por la dedicación que que teñen os xogadores, e bueno, o equipo femenino, pois pues, entrena menos, eh as rapazas pois pues, son moito máis xóvenes, estudian, están en idade de, sobre todo eso de estudiar, eh bueno, tes máis problemática para axustar esos adestramentos. En canto que é o fútbol propiamente dito, como ves o o seu fútbol? Gustache como xogan tamén a rapa. Si, sí, a min parece é igual, é igual de traballado, igual de eh, o esforzo do mesmo, as normas son as mesmas. Eh, si sí pode ser que sexa un puquiño máis lento a nivel de visual para o espectador, pero é igual de para min, igual de de complexo e de gratificante eh, a hora de traballar con elas. E sinceramente, antes de que che tocara asumir ese papel de adestrador do equipo feminino, que pensabas do fútbol feminino a tantón? No, a ver, eu estaba bastante metido no fútbol femenino. Eu unei unha relación de amistad con Vero, eh, organizamos o seu campus, bueno, eu traba, mm. estive de monitor con ela, eh, eh, teño moi boa relación con ela, e co equipo femenino tamén tiña, iba a velas os domingos eh, bueno, quizáis por eso o club pensou en mí, porque tiña ese conhecemento delas, eh, entón, eh, non me cambiou nada nesa forma de, de pensar, porque xa o, mm. o había vivido, entón, non habría problema ningún. Acolleronte ben o no equipo? Sí, o sea, eu xa te digo, chegaba de forma eventual, mentre se buscaba outro técnico para para suplir a Manuel, e ao final, bueno, elas mismas decidiron tamén que, que lle gustaba o método de traballo e eh, ao final pois pues, quedamos, esperemos que hace final de temporada. Bueno, xa queda pouquiño, como decía, quedan dúas xornadas e por certo, indo xa un pouco a competición, esas dúas xornadas son en, en abril. Está a competición así un pouco espallada os, os partidos, non sei se se parece positivo ou se desconectas moito, non sei. A ver, o parón debe ser fundamentalmente pois eso, porque hai un compromiso da selección o, entón temos tres semanas de parón e, eh, A nos a ver be, viñamos nunha dinámica que, creo que bastante positiva non a nivel de resultados, pero si sí de traballo pero bueno, tamén eh, tendo en conta que necesitamos sacar algo positivo na vindeira xornada que será o 14 de abril tamén nos veñen ben estas tres semanas pois pues eso, para traballar e eh, tamén para darlle descanso ás xogadoras, recuperar e eh, estar todas os 100% para ese partido e eh, con a salvación eh, eh, que acabe xa a temporada. <laughs> Parece que tens ganas de que, de que remate. No, que remate <laughs> non, teño ganas de, de salvar o equipo. De conseguilo. De conseguir o objetivo. Despois, desde que está salvado, que, que dure todo o que teña que durar, pero... Eso sí, conseguir a salvación o antes posible. Pues a salvación depende de do que fagades neses dous partidos. Precisades un punto para estar totalmente seguros, porque logo as outras combinacións non vos favorecen moito. Sí, a nivel calendario somos o que máis complicado ten, pero bueno, tamén de, levamos de a salvación cinco puntos. Entón, bueno, temos que facer ese punto, xa que co León Ainda de ter o golo verax empatado o Xeral, temolo moi favorable. Entón, bueno, conseguilo nesa xornada, o que dixía antes, eh, solucionar a temporada o antes posible. Os dous compromisos son bastante diferentes, non? O primeiro é co Femias Tur, que está por abaixo, e o outro é contra el Olivo, que é o segundo clasificado, e é un prato forte e difícil, supoño, así que, e desa polo outro, non? A polo Femias Tur. Sí, no, a ver, eh, xogamos contra o penúltimo e contra o segundo. Entón, eh, sabemos que o Femias Tour é un campo moi complicado, porque é un campo pequeno, e las... Solo lle queda gañarnos a nos o seguinte partido, sacar os seis puntos para intentar salvarse. Entón sabemos que vai ser un equipo moi, moi, moi complicado. E Olivo, pois, é un equipo que vai segundo, que non perdeu eh, casi nada. Entón, pois, vai a ser moi complicado, en calquera dos casos nos temos que que loitar nos dous partidos para sacar a salvación adiante. Nesta categoría no no fútbol femenino no que a segunda división, non sei como faz, porque eu sei que tanto ti como Anxo na vosa época no primeiro equipo do Compostela erades moi de analizar partidos, de analizar os rivais e non sei neste novo papel se atopas vídeos ou algunha forma de, de estudiar os equipos rivais? Grabándonos a nos mesmos, grabamos todos os partidos, bueno, todos non, pero os da casa e despois fora nos sitios onde podemos. E, bueno, a partir de aí, pois, mm, cor, intentar corregir os errores, eh, que de forma visual as xogadoras os vexan. Entón, bueno, eso favorece a evolución, que se xa un poquinho máis rápida. Eh, a partir de aí, bueno, pois, Los rivales costan más, uh -huh. falas un poquito caliente, que tienen, cómo chogan, pero bueno, más preocupándonos de nos que los rivales. En pues ese aspecto entonces sigue siendo igual, ¿no? De, sí. de analítico. <laughs> sí, bueno, o método lo mismo. No sé si atopaches Topaches alguna sorpresa en. ao fútbol femenino. Agora que ainda que dis que xa estabas moi ligado a el, que o seguías, agora ao entrar de cheo e coñecer tantos equipos, coñecer ben esta categoría, non sei se viches algo que che sorprendeu. Sorprendemos moi gratamente que a, a capacidade de traballo que teñen. O sea, cando cheguei ao equipo Incluso comentábase que se levaban mal entre elas, que non lles gustaba entrenar e tal. E ao final estamos entrenando todas, todos os días, facendo moito grupo, eh, levanse moi ben entre elas. Eso sorprendeume gratamente, é dicir, porque todo o que decían delas pois non, non se me correspondía. Entón, bueno, pois foi unha das cousas que me sorprendeu gratamente. Despois, eh, de forma un poquinho máis negativa, pois o mellor a despreocupación que hai en todos os sectores de cara fútbol femenino. É dicir, parece que, que non son un equipo de fútbol, o sea, moitas, moitas veces que non temos o mismo trato que, que deberíamos que deberíamos de ter. Si o club aporta moitísimo, está rendido ante nós, o sea, preocúpase por todo, pero despois un día entrenas un sitio, tes medio campo, é difícil, é difícil, é complicado, é complicado porque claro, eres o equipo femenino, non eres Non son profesionais, Exactamente, non? O... non? hai esa, esa idea de que, bueno, pois pues é un equipo de segunda división. O sea, honestamente, se si vamos aos números, é o equipo de fútbol de máis categoría da, da cidade. Entón, pero bueno, eso pasa en todos os deportes, os minoritarios, é así. De feito, ia preguntar que se si eras consciente de que ti tiveras ese, un ascenso de, de categoría, porque realmente, as rapazas están nunha categoría nacional e o equipo masculino do que viñas non deixan de estar na terceira galega, o que pasa que parece máis non que estén na, eles na terceira que as rapazas en segunda nacional. Si, sí, a nivel de repercusión é moito máis a terceira, está claro. Pero, bueno, o que decía antes, é a categoría máis alta que ten futbolísticamente a cidade. Eh, é... bueno, minto, está o estado de división de honor probablemente tamén, pero bueno, estaríamos pero aí, estaríamos aí de fútbol, estaríamos aí. Pero eh eu creo que non se ve da mesma maneira, é decir, eh, non é a mesma repercusión o que ten o mellor o Arteal que está onde está que, que calquer equipo de fútbol a mellor xogando en pois pues iso, en terceira división ou preferente, entón os deportes minor tres un pouquinho así, creo. Bueno, temos a, como disti, a Vero, que é a amiga túa que está aí abrindo o camiño pouco a pouco a ver se, se vai conseguindo máis cousas, que xa conseguiu bastantes. A parte de ser adestrador do equipo femenino, eres coordinador da, da base do Compostela. Está satisfeito co papel que están facendo os equipos e da estrutura que hai no club? Si, sí, estamos crecendo, moi pouco a pouco, pero estamos crecendo, e, eh, bueno, vanse cumprindo obxectivos. Eh, con mucha paciencia, porque trabajo con rapaces eh, moi... acaba de ser resultados muy lentamente. E, bueno, intentamos conseguir una estructura para llegar a suministrar y e nutrir la primera plantilla de jugadores de base. E, bueno, Ahora ya están adestrando algunos juveniles, eh, poquito a poco. Decir, eh, creo que, eh, por ejemplo, Benjamín. eh, xa acabou a Liga e acabou sendo campeón non é importante o resultado pero si sí o traballo que fixeron que, que é moi bo eh, o infantil, bueno, todos os equipos están traballando moi ben e, bueno, algúns teñen máis problemas porque hai eh, sempre problemas dentro de o traballar con rapaces pero, bueno, en líneas xerais estamos moi, moi, moi contentos con todos e, bueno, crecendo o ano que ven esperamos ser máis eh, Pouquinho a pouco. Dicías que xa hai xuvenis que están adestrando co primeiro equipo. É un pouco o soño sempre de, de todo o mundo, e, e mesmo da cidade, non? Que un club teña canteira para que os propios rapaces daqui cheguen a algún equipo importante. Neste caso, o primeiro equipo que de momento está en terceira. Hai canteira, Antón. Esperemos que, esperemos que sí, e que se vexan xa próximamente pois, pues, xogadores que saian da canteira e que podan estar no primeiro equipo que por certo, isto xa é por curiosidade, non sei se segues a marcha do primeiro equipo de cerca ou desconectaches. Segue -los. no, no, se de cerca. Vas a, non sei se vas aos partidos, se podes? Si, sí, o... de cando me coincide, pois pues, nos partidos de casa suelo estar. A afección non che pasou entón, non? Non. <laughs> <laughs> <Sí>. bueno, pois <laughs> pues, Iván, moitísimas grazas por vir. Hai que dicir que ademais viñas de doar sangue, que esta maña sí. estiveron algúns xogadores do Compostela, algunhas xogadoras tamén do feminino, a ti tamén che tocou, non? Tocoume ves recuperado, non che pasou nada raro? Eh, non, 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 aparte creo que é unha iniciativa boa, a cal debemos de estar sempre dispostos. Pois moitas grazas, Iván, e agardemos que consigades ese puntiño para estar xa tranquilos e que todo vaya ben. O galea. E nos deixámolo por hoxe, mañá voltamos con máis deportes. Graciñas por atendernos.